Hola. Hola, Alejandro. Mirad alí, ves o mesmo que min. Cabazas! Xa era hora, co callo da festa do Samaín non andábamos atopado ningunha. A grande pídoma eu, que ahora botalle unha cabela arrepiante. Este é para min! Vou facer con el un trasno troleiro, hi, ides escachar coa risa. A cabaza que queda é pequecha. Colla, non hai tempo para buscar máis. Bo, se non serve para nada. Non sexas parvo, xa verás como podes tallar con ela unha caveira arrepiante, só depende da túa imaxinación. Mira que lista, se tanto che gusta, quédate con ela. Ti fuches o último. Pois eu non a quero, é pequecha, rabuda e retorta. Aí queda, xa toparei outra. Bullide, que nos é mal da hora. Pobre cabaciña. Un trío. Que che pasa, Ruiña? Son eu así pequecha, rabuda e retorta? Non lle fagas caso a ese raparigo. Eles si que son rabudos e retortos. E agora que tes? Eu tamén quería ir á festa do Samaín. Disque vos unha festa máis xoubeira. Iso pódese arranxar. Como? Deixando de raiar e indo cara ao lobo. Se non sei o camiño. Non tes máis que seguir os rapaces. Ai, só, ata me mete medo pensalos. A mí tamén me gustaría o Samaín. Podo ir, mamá? Deixo, pero ide a modo e non volvades tarde. Ben! Temos que ir indo, que os rapaces xa nos dan moita vantaxe. Ves os rapaces? Non, cuidado que os perdemos. Escoitade, aí vén alguén presentándose. Hola! Hola! Quen sodes vos? Somos as follas do carballo. E logo, nos podes estar quietas? Non, empúrranos o vento do outono. Ao mellor sabedes por onde se vai á festa do Samaín. Saber? Non sabemos. Quen volo va saber é o vento. El leva percorridos a tantos lugares. Vento! Vento! Quen chama por li? A cabaza pequecha que quere ir á festa do Samaín pero non sabe o camiño. Xa volvemos estar en Santos, axiña pasa o tempo. A veces penso que corre o mesmo sen me decatar. Ja, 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 ja. E de cara ao seu por aí volved a preguntar. Se teimades de min para que non me leve o vento, vou con vos. Aquí non hai ninguén. Ai, que mágoa. Pensamos que volveran. Quen? Os nenos que viñeron buscar. Castañas para magosto. Tivemos tan mala sorte. De todas se esqueceron de nós. Que estábamos agochadas debaixo dun ourizo. Pois nós queremos ir aló. De verdade? E non sabedes por onde se vai? Nós somos novas, pero seguro que o castiñeiro, que ten moitos, moitísimos anos, coñece o camiño. Mais está a dormir. E cando desperta ten moi mal xenio. Pois hai que despertar de todos os xeitos. Esperta, vello castiñeiro! Esperta! Ourizos, pechos e castañas pirungas, quen me chama? A cabaza pequecha que quere ir á festa do Samaín, pero non sabe o camiño. Non queda lonxe, baixades polo val e alí no feal tedes a festa. Ben! Imos chegar a tempo! Nós queríamos estar coas nosas irmás. Podemos ir con vos? Vide, moitas gracias, señor castiñeiro. Adeu, pasádeo ben. Adeu! Iremos a Samaín! Imos a Samaín! Xa van deixar dormir dunha vez. Xa falta pouco pa chegar á festa. Pero avoa, eu non teño cabaza. Non padezcas por iso, ímolo pasar ben de calquera xeito. Cantaremos, bailaremos e comeremos unha chea de castañas asadas, leite e zume. Non vai a ser o mesmo. Levo todo o ano espera do Samaín e facíame tanta ilusión tallar a miña caveira. Prométoche que o ano que vén, que este ano, imos tallar a caveira máis fermosa da festa. Mira alí! Unha cabaza! E vaia cabaza! Estou chisco torta. Que é iso? Ímola adobar, verás que ben queda. Por fin. Levamos a cabaza! Xa o dicimos nós. Que isto non iba a sair nada ben. Pero xa non vai estar con nós. A cabaza conseguiu o que quería, seguro que vai ser unha cabaza moi fermosa. Estano pasando ben? Isto de Samaín é moito máis divertido do que imaxinara e despois de rematar o pasarrúas que se fai. Ben o mellor, a papatoria. Ben! Vou deixar aquí a miña cabaza, que me pesan de moito. Logo veño a buscar. Cuidado. Semella. Non pode ser. Tes que nos contar todo o que che pasou. Estás tan cambiada. Gústavos a miña caveira? Non é terrorífica? É a miña, non vos parece un trasno moi resolveiro? Este ano non atopei unha cabaza axeitada, pero o que vén hai de ter a mellor caveira. Mirad aquela caveira! Moito se me parece aquela que deixastes alí na areia. Oxalá fose miña. Xa cho dicía eu que cun chisco de imaginación. Rabudo. Non me fagades os simpáticos. Retorto. Parade xa, que me estás a asustar. Rabudos. Retortos. Daquela, quen foi? Eu non dixen nada. Nin eu.